Parte resolutiva, primeiro punto, aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria realizada 1 de agosto de 2025. Alguna intervención? Votos a favor? Aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria realizada 18 de agosto de 2025. Alguna intervención? Votos a favor? A Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 2. Proposta da Alcaldía, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo no novo mercado de abastos de Cee. Bueno, conforme consta na proposta, xa se explicou na Comisión Informativa correspondente, pois mantense o precio a 6,94 euros por metro cuadrado e o 25% do valor en caso de traspaso, o 25% do canon, e en caso de que fose o traspaso inferior, pois sempre se manterá ese 25% do canon. Alguna intervención neste punto? Sí, boas tardes. Bueno, neste caso, no seu Partido Popular, vamos a estar, queremos que a modificación da tasa non se debe basar únicamente nos metros cargados de cada posto, no mismo que pesquería, como a floristería, como a tenda de verduras ou que unha pizzería. Nin tampouco é a obligación dos locales, pois, sempre se determina, sobre todo en centros, en mercados municipales, pois, os locales de entrada son os máis altos. Por iso, que é unha ordenanza demasiado básica e que se podría facer moito mellor, por lo tanto, non se voto a abstención. Xa ten estimado unha fecha de apertura ou todavía? Antes de Navidad, antes do Nadal. Simplemente para contestar ao señor Vicario, que esa variación está no canon. O canon si varía en función se é pescadería, se se dedica a hostelería, se dedica a carnicería, aí si que hai unha variación en canto ao precio que é fixado pola técnica correspondente. Nos basámonos no 6,94, que é o precio por metro igual. Non vai un canon de entrada. Claro. Aí é onde está a diferencia, en función de o metro cuadrado igual para todos, sempre, porque vai en función dos gastos, dos elementos públicos, e a variedade é un canon, en función da actividade. Alguna intervención máis? Sí. No, desde Independente, bueno, pues si antes os postos se regulaban, como ven dicindo, pues se denominaban, pues a veces de UE, pues para carne, flores, pan, o que sexa, entendemos que ahora con esta ordenanza é todo igual, pero de 20 metros cuadrados. No, aprobamos no mes de xuño o regulamento en donde establece a donde ven regulado hai para froitería, hai para souvenirs, hai para hostelería, hai para pescadería, hai para quiosco, hai... Non é como antes. Pero, a ver, o noso voto é condicionado justamente neso a favor. Se antes se denominaba unha maneira, da igual que sea 1, 2, 3 e 4, pero agora o que se ten en conta para a división é os metros cuadrados. Para o precio da maneira do arrendamento, por dicirlo, o precio do arrendamento vai por metro. Outra cosa é o canon. O canon vai en función da actividade. O metro cuadrado. Hai que pasar unhas fichas. Hai unhas fichas correspondentes realizadas pola arquitecta, en donde cando hacemos a licitación, pois sale a ficha correspondente co importe do canon, que é a entrada que teñe que dar. Non é o mismo unha pescadería que o posto de hostelería. Vale. Porque despois o que teñen que pagar semestralmente, porque cobramos por semestres, é polo metro. Igual, ven a ser igual. Ven a ser o mismo. Ven a ser o mismo que antes. Vale, perfecto. Bueno, o noso voto, igual que dixemos na comisión, vai a ser a É o mesmo que antes. O que pasa que agora non vai a ser solamente hai algún que hostelería ou de gastronomía vai ser de gastronomía e outro non vai a ser pescadería ou carnicería, pode ser todo outro tipo de actividade para ampliar o que é. E cada ficha, cada posto vai ter unha ficha co que pode ser. Vale, pois falamos do mesmo. O noso voto vai a ser a favor. Votos a favor? Abstencións? Parte non resolutiva, punto 3, dar conta dos decretos da Alcaldía do 574 ao 662. Punto 4, dar conta ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas dos seguintes envíos.
Execución trimestral do orzamento segundo trimestre 2025. Período medio de pago segundo trimestre 2025. Morosidade segundo trimestre 2025. Punto 5, moción de urgencia. Punto 6, rogos e preguntas. Sí, señora alcaldesa, a primeira pregunta que temos unha máis, preguntarle que pasou cos fogos de artificio nas festas da Xunqueira, porque xa nos pareceu raro que durante a semana anterior ás festas se correu polas redes sociales que o día da Xunqueira non ia haber fogos artificiais. El Concello salía a decir nas súas redes que sí. Entonces, si usted nos pode explicar un pouco máis. Vamos a ver, señora de Junqueira, que iba a haber fogos artificiais porque se tenían los permisos correspondientes, tanto por parte da Subdelegación de Goberno como por parte da Xunta de Galicia. O que pasou ese día é que o da pirotecnia, puxose en contacto ca presidenta da comisión, aos efectos de indicarlle que, bueno, que entraba unha borraseira, o vento era do sur, que iba o fume, iba a vir todo para a costa e que non se iban a poder ver os fogos de artificio. Entonces, a presidenta puso en contacto comigo, comunicoume eso, e posteriormente eu falei outra vez con encargado da pirotecnia, infórmeme literalmente disso, e comento que seguramente que por a tarde iba a abrir. El me asegurou de alguma maneira que o 90% de posibilidades era que non se iban a poder ver, que levaban 3 meses traballando por o tema dos fogos porque iban con o tema da música e tal. Bueno, como falamos ca presidenta, a presidenta se tomou a decisión de suspenderlos en base ao criterio da pirotecnia de que había un 90% de posibilidades que non se podían ver. Posteriormente se solicitou os permisos para o cambio de data correspondente e se fixemos as culpas. Sí, é entendible que por problema que hai os incendios en toda Galicia que desde que se suspendera. Non foi o caso, pero o que foi unha realidade é que non houve gota de vento o día da Xunqueira de noite, como se podemos comprobar, que é unha pena porque os fogos da Xunqueira de Cer, unha atracción que na súa vida fallou e que provocou que moita xente maior estaba aí no paseo marítimo porque non teñen redes e pensaban que iba a haber fogos. En todo caso, a decisión é da presidenta da comisión ou da comisión correspondente porque os fogos son encargados e pagados pola comisión esta. A mí solamente, señor do outro lado, como alcaldesa. Sí, o día da Xunqueira, o día dos fogos, ás 2 da tarde, cando todos empezamos a ver que non hai fogos, a mí se me dá traslado como alcaldesa para informar porque posteriormente dentro do Concello hai un permiso en concreto que ten que ser tramitado directamente dentro do Concello que o da Xunta, o permiso de costa. Sí, eu só voy a reflexionar, como usted ben sabe, os fogos de Xunqueira son unha tradición máis para todos os denses, foi unha verdadeira pena que non facemos o 15 de agosto que se podía facer, porque climatológicamente todos entendemos que isto era unha normativa a raíz do que estaba pasando en Galicia, pero vimos que en Nase que tamén había fogos o día seguinte. Os denses que veñen pasados Xunqueira marcharon por non poden disfrutar dos seus fogos, pero si disfrutaron os vecinos de Corcubión ca festa do truco que ali tiñen montado. Nada máis. Siguiente pregunta. Que non queremos saber. É que se hai unha pirotecnia, un equipo técnico que aconsella que hai un 90% de posibilidades que non se van a ver e dentro da comisión acorda de que se proceda a súa suspensión para outro día porque asegura que o 90%, pois, bueno, se adoptou esa decisión e xa está. Se se houberan posto e non se vira, pois tamén era tirar un montón de cartos para non verse. Que a veces hai que tomar decisións, como digo, que non son fáciles de tomar. Non, se nadie dice que sean fáciles. Non son para nada fáciles de tomar, porque un inconveniente que hai que volver a pedir todos os permisos, non solamente os permisos, hai que tener os operarios outra vez pendentes, hai que colocar, é dicir, foi un trastoque para todos. Pero bueno. Sin duda, nos hablamos na posición de preguntar porque oficialmente non vimos nada hasta o día das Xunqueiras por a tarde. Eu te informo o que pasou. Eso hai de osada, de cantidad de aplicación do tempo. Pero eles aseguraban o vento igualmente, ainda que levantou, o vento igualmente era do sur e que viña o fume todo para aí.
Pero eso que explicar. Ben, por outro lado, Sí. nos últimos dous plenos o noso grupo preguntoulle por que quedaban as playas de Cee sin socorrista, pero le preguntou por que isto non decimos nós, o Diálogo de Galicia, donde a alcaldesa por encima, facendo amigos, responsabiliza a Xunta. Pero por día seguinte volvemos a sacar outra noticia, que non decíamos nós. O socorrista se explicou que preferiu tomar outra determinación, que se poden subvencionar caso de vida da Xunta, que non podían facer un convenio ca Diputación, non? Todo o que le sigue entre os primeiros socorristas nos dixo abrir a terceira aula de escola infantil. Os servizos que non teñen que ver entre sí e que os demais concellos dan con independencia un do outro. Ben, pois, desde ese pleno no que na acta está escrito textualmente que usted asegurou que as playas de Cee eran seguras e non precisaban socorristas, xa houve os puntos. Unha parece que coñe matado un estorbo con un ordenito teña que ser rescatada en Sarniego, non trasede afortunadamente, pero podía haber pasado. E fai uns días, todos vimos esta gran desgracia que ensombrece o noso nombre desta muller de 24 anos fallecidas na Praia de Libres e unhas persoas entre elas non menos salvaron a súa vida de un milagro. Porque non se pasou o aviso de alerta que había ese día no mar, porque además isto estaba anunciado en todos os lados e non se tomaron medidas preventivas dun dos arenos peligrosos, vivos como, non sei, Concello de Carnota, además que eu vi ese día que vi o das olas para arriba, desde aquí, desde as redes do Concello, non se pasou nada. Por iso, o sano, o que roza o tema é que ali non había máis salvavidas, non había un cabo, pero de seguinte había. Pois sabemos que a Policía Judicial estaba tomando as fotos do tema, que pode ser un tema punible, porque, bueno, isto ten un análisis, pero, bueno, casi non vou continuar e remato a pregunta inteira. Sabemos que Minas é unha das playas máis perigosas, e sabemos que é unha das playas que nos cruza o Camiño de Santiago, o Camiño dos Fados, cando facemos promoción turística. Tamén sabemos que se tuviéramos unha policía local iba a estar ali en ese momento, posiblemente non, pero pasaría antes, variaría aquello con máis cintas, igual coincide que habendo tombos de mar estaría ali mirando, por encima esta accidente que fui as 2:30 da mañá na tarde, a non haber cobertura, que todavía non se ha arreglado eso, pois o helicóptero chegou aos 4 e pico. Creo que as redes tamén están a publicar esas cousas, non? A praia, evidentemente, non estaba vallada, non había ningún tipo de advertencia, aparece o día seguinte, que parece ser unha broma, o día seguinte a San Mago ten un cabo novo, non? En todo caso, parece que pode haber certa negligencia. A ver, agora, a Policía da Familia parece ser que tamén está denunciando eso. Sabemos que a xente... Que vostede non é a culpa disto, pero vostede ten culpa de protección local, protección civil, esas cousinhas todas hai que ponerse. Cando pasa algo disto, hai que empezar as redes con máis criterios de seguridade. Sabemos que todo é complicado, entre pregóns, fillos predilectos, alcaldesas perpetuas, a foto de Rita Perón, sempre non gostaría alguna vez ver ao seu equipo tamén, que tamén traballan, son do grupo do goberno. Nos gustaría tamén, os que estamos na oposición, facer isto. Tamén sei de asegurar os nosos vecinos, unha protección civil coordinada, arreglo da policía local, que isto cada día volvemos a ter unhas desgracias cando promocionamos Cee turísticamente cas súas playas. E, desde o PP, non estamos aquí para ser contrarios. Estamos aquí para que reflexionen sobre estas cousas, escoitenos e intenten facer que non teñamos unhas desgracias desas, porque senón o nombre de Cee circula con outros paios. Nada máis. Vale. Primeiro, a Policía Local está en Benxamento? Soluciones, porque non sei cal é a solución da Policía Local. Están todos de Benxamento, que continúan de Benxamento. Sempre usted que é jefe do personal. Vale, pero non, por lo mellor sabes vostede máis que se pone con eles. Entonces, mire, señor Picano, eu non me interrumpí ningún segundo. Pero, ya, no, ni tampouco permitir yo a vostede dicir algunas cosas das que acabo de dicir. Vale, entonces, eu non lle interrumpí. Así que pido, por favor, que non me interrumpa. Primeiro, a Policía Local está de Benxamento. Cando se incorporen ao seu posto de traballo, pois se falará coa Policía Local. Agora están de Benxamento. Con respecto á praia
cartéis bastante grandes en donde indican o perigo que ten esa praia. Mire, ese día, tan pronto me avisaron, pois eu coa concelleira, con Luisa, e xa vou a nombrar a ela, porque chegamos ali, o primeiro que dixeron os vecinos, tan pronto baixando con se me acerquen, foi, e agora, o que vai pasar é que a oposición se vai a culpabilizar literalmente, o que vai pasar é que a oposición se vai a culpabilizar a ti de algo que non é, como sempre. Entonces, está claro que os veciños e as veciñas de Cee coñecen perfectamente a oposición de Cee, ou polo menos os concelleiros de oposición. Primeiro, segundo. Cando cheguei ali, preguntei polo tema do salvavidas. Dúas señoras que estaban ali contestaronme co avión roncuado. Ante esa situación, evidentemente, adopto unha medida que é ir a comprar de forma automática outros avións. Colócanse 2 salvavidas. Oxe, pola mañá, faltaban os salvavidas outra vez. Volveron a roubar os salvavidas. E se volveu a comprar outro, e se volveu a poner. Entón, non sei por que razón se rouban os salvavidas na praia de Lías. Eso, pongalo usted. Non sei cal é. En todo caso, o mar estaba mal, foi unha desgracia. Unha praia que non é apta para o baño, non está apta para o baño. Nesa praia nunca houbo socorristas. Eu non recordo que houbera socorristas nunca na praia de Lires. Supoño que o motivo e a razón principal é porque é unha praia que non é apta para o baño. E cando cheguei á alcaldía, das medidas que se adoptaron foron poner os cartéis e poñer os salvavidas. Creo que non sei se já que contesté esa cosa. Si, non, sobre decirle que a oposición se aquí está contra. A oposición temos unha labor, que se entende unha vez, de vir aquí, que ten maiorías, que os gobernos, pero nós temos o dereito a decir que entendemos que pode mellorarlos. A policía local é usted ten que ser deixado, vai ser o jefe de personal, e ten que intentar arreglarlo cando ten. Non sei se se pode encontrar con ese, se non se pode encontrar ese, se ten unha protección civil eficiente, se terá que vaya, non sei. Mire, cando se crece, estamos crecendo turísticamente, hai que crecer en servicios, hai que crecer en seguridade. Antes non había tantas desgracias, porque non tiña tanta xente. Ahora non pasa nada. E digo máis, usted que é unha influencer do mal gardor de Stock, folliño, porque na última vez había casi 1000 personas o tráfico de cocaína e agora marihuana me dixeron de cifra ali que era a hostia. Cábalos por medio de canos outros. Cuidado con facer o chamamento en redes. Me fastidia dicir Carnota, hai un ano un youtuber puso que iba a convocar a 1000 personas ao mar da Mora da Praia de Carnota. Estaba acojonado para chamar a un youtuber para dicirle, por favor, non fagas ese efecto chamada que non estamos ainda aquí preparados para recibir tanta xente. Recibir xente significa ter protección civil, ter policía local, os pasos de peatóns de sector de pintados, os dous, de carril onde atropellar a alguén, e non se puñe, temos que decir, usted, pois non lle gusta nada, a culpa é da oposición, pero non lle votamos, é unha desgracia, nunca duda. E a culpa é das medidas. Parece ser que ahora rouban flotadores, pois non sei se sabes que están a ir a roubar juntos, desde logo, non, porque non dá cosa aquí. Mire, señor Ricardo, os pasos de peóns en Estorde non as autoriza a Xunta de Galicia. Xa foron solicitados un montón de veces e non as autoriza. Porque dicen que non autorizan porque é peor. Esa é a resposta. Se non podes ter facer as preguntas correspondentes ao xefe territorial, e lle vai a dicir o vixiante, que foron solicitados en varias ocasións, eu mantuve incluso reunións pidindo o pintado dos pasos de peóns e que se adoptaran algún tipo de medida ali, e a súa resposta sempre foi non. De carreteras, de infraestructuras, de infraestructuras, sí. Dixeron que non podía estar mellor así. Dicen que é máis risco que houbera pasos de peóns que non hai pintalos que non habelos. Polas condicións da carretera, da estrada e demais. Esa é a resposta que sempre dá. E foron solicitados en varias ocasións. Incluso eu mantuve reunións sobre este tema. Con relación ao resto, mire, eu fui en varias veces, bastantes veces a Praia de Estorde,
faría sempre. Pero o que vostede acaba de afirmar, polo que lle dixeron, que me parecen unhas afirmacións sumamente graves, eu non vin para nada disso. Vecinos está aí. Non vin para nada disso. Non, tampouco, eu non capto esa obra. Vale, pois eu non vin Eu nada. teño que E dicir que non creo. a xente que estaba ali estaba sumamente tranquila, vendo o mar da Gora, pola orilla e demais. Eu non vin iso. Eu trasládome como debo de facer. Bueno, porque lle comentaron algúns veciños, pero despois resulta que cando... Bueno, outros le comentan a vostede que non No, falamos os pero- futbolos, que isto é un diminuir. No, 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 Os no, outros vamos a estar aquí todo o día no. de salir. Que o roubaron, si, non é que me deixaron os veciños, que o comprobei no eu, que non estaba flotado. Pois hai que invertir en futbolos de seguridade, Bueno, en pues, demarcacións, xa se foi a comprar outro, xa se foi a colocar, e xa se puso un soporte para suxeitalo máis forte, a ver se non o rouba outra vez, porque non vexo ninguna gracia de roubar un salvavidas. Non sei onde van o gusto de roubar un salvavidas. Non sei, a xente, pois É un cabo pasan de- cousas. unha corda verde larga que había. Sí, de 50 metros. Había, non? De 50, se volve, está ali, acordo. Sí, sí. 50 metros. 51. Moi ben. Vale, ¿alguna cosa? Sí. Venga. Ben, señor Vicario, eu non tiño barco. Non tiño nin unha charana, nin me gusto nada, nin vou á praia, e cando vou é para tomar unha cerveza con un compañero, unha compañera, e tomar o aire. Gracias. Terei en conta. En calquer caso, empezando xa por lo que acaba de decir o compañero do Partido Popular falando da historia, non vai ser veriga quen critique que se faga a promoción dos nosos recursos naturais, dos nosos atractivos turísticos, en que hai moitos que nos están publicitando o suficiente, que non crearíamos problemas que se están creando con outros, non? Como é que promocionar un fenómeno natural que ainda non existindo dende fai moitísimos anos, como é o mar de Ardora, non? A nós tamén a veciñanza nos dixo estes días unha versión parecida ao que acaba de falar o portavoz do Partido Popular, que de madrugada nos está sendo aquel un pouco un caos, non? Con coches que chegan, que marchan, con portazos, con alarmas de coches que saltan, con cabalos tamén, relinchando, que está sendo pois, un problema grave de seguridade e sobre todo para a veciñanza que vive ali todos os días, para os turistas que están nos establecimentos hosteleiros e que non son capaces de dormir pois, por ese efecto chamada que houbo para ver o mar de Ardora e que non é o turismo creo que é máis interesante, non é o que máis nos convén, non? Incluso o que está pasando, e iso sei de primeira man, pois que unha vez que están ali as temperaturas son boas, a xente, sobre todo a xente máis nova, pois atreves a bañarse, e iso evidentemente é un perigo porque non hai seguridade, non hai de día, evidentemente de noite moitísimo menos, non? E logo, evidentemente, o que ten a ver coa estrada, non? Coa estrada que non hai pasos de peóns, efectivamente, como dixo vostede agora fai un pouco, pois o director, creo que era o director xeral, a preguntas do BNG, contestou efectivamente que ter pasos de peóns que non enteros. De verdade, quedo, máis o comentei aquí, non quedo abraiado con esas afirmacións, verdade? Iso creo que era algo parecido ao que dicían na Anchoa, e despois pasou o que pasou, e despois, máis tarde, tiveron que facer as obras e regular aquilo de unha maneira pois, máis adecuada para que non podan ocurrir desgracias. Neste país sempre ten que pasar algo para tomar medidas contundentes, non? Decía que eses coches que aparcan ali, uns ben, outros mal, ao final non deixan espacio para, se hai unha emerxencia, chamemos bombeiros, chamemos ambulancias, pois podan facer o seu traballo correctamente, non? E tamén non hai que esquecer que tanta cantidad de xente de noite pois acaba facendo un dano bastante considerable no que ten que ver co ecosistema, non? Entonces, promocionar o turismo está ben, a mí parece estupendo, que veña a xente, parece estupendo, canto máis xente veña de calidade mellor, temos outros problemas, xa falaremos noutro momento aquí deles,
un tipo de turismo que se está falando moito últimamente, pero non é o seu día, para mí, por menos. E creo, sinceramente, que esa promoción, ese turismo ten que ser de calidade e hai que dar os servizos correspondentes e ter a seguridade correspondente. Efectivamente, hai concellos da contorna, efectivamente, no exemplo de Carnota é o máis claro, donde xa o fenómeno Mar da Ardora trouxe un lote de problemas e quedaron bastante cansos dese fenómeno e dos problemas que traían e as poucas bondades que lle vían. Por lo tanto, hai que promocionar o turismo, pero en temos suficiente recursos naturais e outros recursos outros atractivos turísticos para promocionar sin que sea eso que nos traen problemas que, como dixen, non hai solución e é moi difícil, ademais, solucionar. En Estorde hai hoteles, hai campings, hai vivendas vacacionais e depois están os propios veciños que necesitan e queren descansar porque o día seguinte teñen que madrugar e teñen que fazer a súa vida e por culpa dunha mala promoción, por culpa dunha mala planificación, pois non están podendo descansar como deberían. Repito, creo que sería bo tomar eso moi en serio xa, que non haxa desgrazas, pois buscar solucións, porque senón estaríamos sempre cometendo os mesmos erros, verdade? E, ademais, nos, efectivamente, dentro do Benegal convidamos a tomar esas medidas xa, a deixar de promocionar desa maneira a Praia de Estorde, reconsiderar o que se fixo nela ou o que non se fixo neste verán, falamos evidentemente dos servicios de socorrismo, tamén solucionar os problemas que hai, por exemplo, as augas residuais e demais, rematando o tema do Mar da Ardora, incluso hai unha página nas redes sociais que non sei de quen é, pero que é algo así como Mar da Ardora Galicia ou Mar da Ardora ou algo así, que este día saía tamén dicindo exactamente o que estamos dicindo aquí, que cuidado é moito máis importante unha vida que un vídeo, que é unha foto. Entonces, de verdade que se está facendo a cousa dunha maneira que non vai axudar nin axuda absolutamente nada a convivencia, a vecinanza e ese tipo de turismo non creo que sexa o máis aceitado. Continúo? Sí. Ben, enlazando un pouco o tema das praias, verdade? Pois estaba falando agora tamén o compañero da desgraza de Lires, primeiro, dentro do Benegal, como xa fixemos nas redes sociais, mandar dende aquí unha aperta forte no noso máis sentido pésame a familia, os amigos da falecida, o moza de 24 anos. Vostede dixo no debate co Partido Popular, coa concelleira no pleno do 1 de agosto, que tiña que renunciar a ter socorristas, porque tuvo que elegir entre ter socorristas ou abrir a cuarta liña da gardería da escola infantil. Eu non interví naquele momento, non me correspondía, pero xe teño que dicir que me parece, efectivamente, que non ten nada que ver unha cousa con outra, que é unha saída, unha fuxida cara adiante, e que creo que non é unha disculpa, que non vale. Dixo tamén que a Praia de Estorde non era un perigo, que 2 días despois, efectivamente, houve un incidente grave que, afortunadamente, non acabou con víctimas, pero puido acabar con víctimas. E agora, o martes pasado, sucedeu unha tragedia na praia de Lires, esa moza que fala de 24 anos, morrera. No ese pleno do 1 de agosto tamén, a contestación das preguntas que lle fixo a concelleira de Independentes por C, cando falaban das parcelas que se intervienen nelas para evitar as inundacións no polígono empresarial, e isto vi no vídeo do pleno, porque a mí naquele momento eu xa non estaba no pleno, xa me tivera expulsado en 20 segundos, se me expulsou, pero depois tive a oportunidade de explicarlo. E claro, vostede, nunha das contestacións, dixo a concelleira que a responsabilidade é da alcaldesa, que para iso son alcaldesa. Claro, eu, como non estaba aquí, non sei se era ironía ou non era ironía. A ironía nas redes sociais é moi difícil de pillar, ainda que sea falando, entende? Entón, pola nosa parte pode estar vostede tranquila, non vemos hoxe aquí a culpar a vostede de nada, nin tan siquiera de que desaparezan os flotadores para despois meternos a culpa a nós, ou insinuar que somos nós, en absoluto. Estou seguro que ninguén de aquí, me refiro, hai desalmados, hai imbéciles, así de claro, que fan esas cousas, sempre houve e sempre haberá, ojalá
se erradicaran, pero non vai a ser así, non? Pero unha cousa que non a culpemos e outra que creamos que as cousas se poden facer de outra maneira, unha maneira máis eficiente, non? Nunca houve, eu tampouco recordo, vou fazer 50 anos, nunca recordo salvamento, o sea, socorrismo en Lides, é certo, non? Pero iso non significa que non faga falta, non? Incluso é contradictorio, é dicir, non se pode, é unha praia non apta para o baño, non levamos os socorristas ou non pensamos que pode haber socorristas porque non é apta para o baño, pero metemos un flotador, metemos unha corda, agora metemos outro flotador, metemos outra corda. Ben, é difícil, non é unha crítica, pero o que si está claro é que hai que aumentar a seguridade nas praias e nós aquí vamos a propoñer algunha, non? A nos tamén nos transmitiron, supoño que non serían as mesmas persoas, que imposible, se as mesmas persoas que dixeran vostede que a oposición iba a culpar a usted, porque imposible, evidentemente. Bueno, ao mellor non, ao mellor son menos, pero entendo que non. Tamén nos dixeron que os flotadores que había, que a mí me parece que estean, todo se ha dito. Meu arma de doble filo, pero bueno, me parece que estean, pero que xa levamos un tempo faltando, o sea, que xa faltaba, non facía tempo, non? O cal, a primeira proposta nosa é que no tempo de verán, no tempo de praias, que haxa unha persoa, un traballador, que sea, me dá igual, que pase non só por esa, sino por as outras tamén, a vixiar pola mañá e pola noite que todos os elementos estén no seu sitio para que non volvan a ocurrir estas cousas. Non vamos a poder evitar que as rouben, porque volvo a repetir que fai iso, bueno, en fin, non? Fai calquera cousa, pero creo que sería moi bo que se tivese en conta iso, que se vixiase, non? E que si me parece, por menos censurable, é que non está, eu creo que ninguén hoxe iba a poñer en cara que non estuvera ali, que houberan alguén que roubar e demais, pero inmediatamente despois, pola noite, pola tarde, ir a poñer outra, pois me parece, sinceramente, perdónme má expresión, de mal gusto. É certo que ao día seguinte quedaron moi ben as fotos e quedou moi ben nos reportaxes de televisión, pero o mal xa estaba feito, non? O mal xa estaba feito. Mire, nos convidámola, como dixen, a tomar medidas xa, a medidas, hai varios carteles, sí, pero nos propoñemos que esses carteles sean máis grandes, porque é verdade que a veces non se ven, e que haxa máis en toda a praia, porque ademais hai outros perigos que no outro momento falaremos desa praia, pero falaremos no outro momento. Pero en calquer caso, eu sería moi importante que haxa carteles que avisen que non é unha praia apta para o baño, non é unha praia apta para o baño por contaminación. Entonces, aparte dos problemas que pode haber como este ou similares, é que hai un problema de saúde e a xente non o ten en conta, a veces por ignorancia, a veces porque non o len, a veces porque non o ven, a veces porque as ignoran. Bien, os que os ignoran non tengo nada que facer, pero eu creo que cantos máis advertencias haxa, pois moitísimo mellor. E despois hai unha que non hai, que creo que non hai ninguna praia tampouco de C, que son as bandeiras. Eu creo que a colocación dunha bandeira vermella sí que é un elemento sí disuasorio para que a xente vexa, porque o color vermello enténdese sempre como prohibición. Entonces, estou, non seguro, porque é moito decir, pero se hai unha bandeira vermella que ondee, en estes casos de Mar Brava, en un sitio moi particular, que é ali onde morreu esa rapaza, que é no abanico, no que nós le chamamos de abanico, no petón de Mellón, ali as correntes son moi malas, non usan muchísimas gracias que veñen de recordos que tiven eu e que xa tiveron meus pais e meus avós, non? Entonces, digo que unha bandeira, ou dúas, me da igual, unha no principio e outra no final, sería unha medida pois, que sería moi efectiva e, bueno, despois, evidentemente, xa está pois, a vontade de cada un e o que cada un queira facer, pero, polo menos, si se repiten as tragedias, que esperemos que non sei porque o Concello, o Goberno, a oposición, poñemos todo do noso o que nós podemos para que non suceda. Nunca estamos ao 100% seguros de que non vai a suceder, pero creo que sería bo, non? Por tanto, isto é dicirme para que reflexione, para que tenga en conta, e se lhe parece ben, para que as leve adiante. E tamén, bueno, queremos que invertir en seguridade, pois é moi boa cousa, e non invertir en seguridade, custo que custe, é un erro
maiúsculo. As prevencións salvan vidas e aquí podían salvalas, ao mellor non, pero podían salvalas, non? E polo resto, bueno, sí, bueno, dicirle tamén que dentro desas medidas que se elaborar un protocolo de actuación, ainda que sea mínimo, para que haxa pois, iso, un antes e un despois desta traxedia, non? Cando falamos nun protocolo de actuación, falo desde a colocación destes carteles, falo desde a colocación desa bandeira, falo desde o protocolo de actuación que dixen antes de abrir, cerrar, ir pola mañá, ir pola tarde, etc. Seguramente se pode complementar con outras ideas que vostedes teñan ou outras ideas que se saquen de outro sitio, porque realmente está todo limitado, non? E, bueno, vostede, entendo, eu iba a hacer dos preguntas, pero vou a fazer igual, entendo que xa as contestou outro día, pero me non obriga de facelas, e a primeira é que tomou a decisión de non aproveitar esa subvención da Xunta para os socorristas, independentemente de que sea maior ou menor, e eu aí podo coincidir que non, a mellor os cartos seguramente non son suficientes, que tomou esa decisión, e se se tomou en base a que criterios, en base a que informes, se é que os sabía, entendo que non, nese caso non había informes, pero vostede sempre tira os informes e tira os técnicos correspondentes, se os sabía, se non sabía, ou se foi unha decisión súa de non coller esa subvención, de non pôr socorristas nas praias, na praia de Estoril, que se falou, pero tamén evidentemente na de Lins, que, repito, que non estivera, que non houbera nunca, non quer dicir que non teña que haber, non? E falando disto, e espero que esta minha intervención, que agora remato, non valga para o efecto chamada tamén, pero imaginemos que en Lires fagamos algo parecido. Por certo, outro día preguntábame a que hora tiñan que ir a Lires a ver o Mar de Ardora, non? Dice, non, a Lires non vai a ver o Mar de Ardora porque non hai Mar de Ardora, entón a xente empeza a confundirse. Pero en Lires si que hai unhas calas que están baixo de Canosa, que son preciosas, son maravillosas, seguramente aquí hai xente que os conoce, e se podemos un chamamento a xente para que vai ali, vai a ser un desastre total, primeiro para o medio ambiente e despois para os riscos que supón aquilo, non? Entonces, en Lires sempre houve moitísimo cuidado con eso, os diferentes gobernos que antecederon a vostedes sempre tiveron moito cuidado con eso tamén, de non facer un efecto chamada, están ali. E eu recordo, fai moitos anos, repito que vou facer 50, e eu era un río de 14, 4, 5, 6, 8 anos, era unha praia frecuentada por nudistas, non? E puxose de moda, pero claro, daquela afortunadamente non había redes sociais e foi diluindo, e hoxe é unha praia que non está visitada e que non é necesario que estea visitada porque é demasiado perigosa e hai que ter moito cuidado con ela. Por tanto, nada máis que iso en tanto ao tema de Lires, estuden, pensen, reflexionen se o que estamos dicindo é bo e se evidentemente como lle dixen se hai outras iniciativas que se poden tomar desde logo pola nosa parte non vai a quedar en dar estas e en aceptar outras, por suposto. Sí. Perdón. Acabei, pero... Sí, vale. Remato. Que falabase da Policía Local tamén, non? Claro, a Policía Local é moi importante e vostede acaba de decir que efectivamente acaba de describir perfectamente a realidade, non? A Policía Local está de baixa por unhas baixas facultativas que dan os novos médicos e as médicas correspondentes e entonces non hai nada que obxetar ante iso, está clarísimo. Pero sí que é verdade que por moito que nos empeñemos e por moito que tentemos trasladar afora de que a Policía Local non fai nada, de que a Policía Local non é necesaria, que estamos mellor sin eles, por iso eu xente como dixo a mí que estamos mellor sin eles, algo surrealista totalmente, verdade? Os feitos demostran, este feito tráxico demostra que é totalmente o contrario, que desde decembro que levamos en Policía Local, que van 9 meses, pasaron unha serie de sucesos en C que demostran efectivamente que non son necesarios, son imprescindibles, non? E todos sabemos que houve dende pinchazos aos coches, varias veces ralladuras, acoitelamentos, etc. Non? Por lo tanto, creemos de verdade que o goberno de turno ten que mimar a eses corpos e tamén, por suposto, que lanza dende aquí o labor impagable que fai a protección civil, que o outro día estaba ali e que é impagable o que eles fan, non? Entonces, entendendo que efectivamente a Policía Local está nun momento no que non se pode dialogar con eles, están de baixa, pero tamén entendemos que en breve, como xa o temos falado aquí,
pois que en breve volverán aos seus postos de traballo e que, cando volvan, haberá que dar pasos cara adiante pois para dar solución e carpetazo a este problema que está intentando, repito, que van 9 meses e que hai que darlle solución. O sea, non estamos falando de profesionais que o que menos leva 21, 22 anos e outros xa van en 30, non? Profesionais que tiveron o pé do cañón nos incendios do 2006, profesionais que estiveron nas riadas que viñeron despois dos incendios, profesionais que na pandemia, e que vostede o recoñeciu moitísimas veces nos medios de comunicación, comportáronse de unha maneira, enténdaseme porque se usaba moito este adxetivo naquele momento, heroica, non? Digamos así, porque traballaban turnos de 12 horas diarias e que todos os recoñecíamos que tiña que ser así, mentre outros estábamos na casa e eles pois, estaban poñendo, digamos, que a súa familia e a súa saúde, a saúde da súa familia en risco, e entonces eso, como vostede, ademais o dixo moitas veces, hai que recoñecerlo, non? E é unha das causas que creo que é a máis importante para dignificar o traballo da policía local, non? Entonces, eu vou facer unha serie de observacións e preguntas que se máis que contestar todas as xuntas contesten, se me quero contestar unha a unha, pois queda na súa man, non? Pero bueno, en 21 de marzo de 2025 houve a última mesa de negociación para as modificacións do RPT e non se incluiu ninguna referencia aos postos da policía local, mal ya existir un compromiso verbal pola súa parte de mellorar esos niveles deses postos de traballo de policía local, non? Actualmente os policías locais están no grupo C1, no nivel 16, e outros da contorna, de concellos como Santa Comba, como Fisterra, como Teo, concellos similares aos nosos, pois están, superan o nivel 20, o cal evidentemente supón un agrave comparativo pois, importante, non? E creemos que é necesario pois, dialogar e rectificar esa anomalía, non? E ademais, vostede mesma o recoñeceu así nas reunións que tivo cando era parte da oposición e tivo ca propia policía local. Por certo, eu nunca tuve unha reunión coa policía local hasta este conflicto, pero vostede xe tivo... Pode ser. Non sei. Perdón, nada. Dicía que iso, que vostede tivo esas reunións cando se na oposición, que estaba, por suposto, non é para nada unha crítica, e, bueno, nos queremos evidentemente que hai que negociar con eles, e a pregunta é, en relación a esa reunión do 21 de marzo de 2025, por que non se proposaron xa modificacións pertinentes para eses postos, unha vez que xa foron resoltos os procesos de estabilización derivados da lei /2021/2020/2021, e se unha vez que estes profesionais se reincorporen, vai dialogar con eles e vai incluir a equiparación a nivel 22 tal como se demanda para todo o personal de FEON, especialmente para a policía local. Non sei se me quero contestar ou si, ou contesto para despois. Podo contestar. Cando a modificación da RPT xa foi negociada con anterioridade, ao final non se aprobou, xa se incluía nesa modificación a subida ao nivel 22 da policía local. Na proposta que se está estudiando se inclúe a mesma subida ao nivel 22 da policía local. Pero non solamente piden eso, piden outras cousas as que non se pode acceder por discriminación con relación aos outros traballadores. En todo caso, en marzo esa data que vostede di, creo que prácticamente xa estaba bastante plantilla da policía local de base. O que lle digo sempre á policía local, e o digo aquí, durante a pandemia é certo que eu recoñecí o seu traballo, que habían traballado ben, sabía algún de baixa, que fui reiteradamente viña, incorporábase, collía as vacacións, os asuntos propios, traballaba o mes todos, volvía a coller a baixa, así de forma continua. Probaderos son os períodos tan longos de tempo que non son 365 días, non máis. E o que lle dixo sempre é que teñen que recuperar primeiro a confianza dos veciños e das veciñas de C e demostrar o seu traballo. A partir de aí, pode ser posible a negociación. Cando veñan de novo
pois tendrán que traballar, recuperar esa confianza que non teñen agora nos veciños e nas veciñas de Cee. Proba delo é, pois, o que se escoita na rúa deles e o que eles tamén pois aparecen pois nas redes sociais publicando o como se ven e quen está realizando realmente o traballo neste concello durante todo o mes de agosto. Proba delo tamén é o comportamento por parte de algún, non digo de todos porque de todos descoñezo, pero de algún, de incorporar en algún grupo de WhatsApp das policías locales, porque tratei de contratar policía local para as festas e ao final non foi posible, pois polas presións que se recibiu por parte de algunha persoa membro da policía local deste concello. Teño que agradecer novamente a Garda Civil e a Garda Civil de Corcubión e Tráfico a súa colaboración en todo momento coa alcaldía e co goberno para poder sacar a Cee adiante. En todo caso, os sucesos aos que vostedes se refire, pois todos foron resoltos pola Garda Civil. Incluso tiveron as persoas que rayaron os coches, a persoa que rayaron os coches, non solamente Cee, foron tamén noutros municipios de Cee, que non se estenderon a Cee, e a veces pois hai sorpresas de que algún rayazos pois non son de ninguna persoa que se considera, a veces son persoas máis cercanas das que un se sorprende, non? Cando a policía local, cando a Garda Civil pois descubre ou realiza as pesquisas correspondentes para saber quenes cometen pois ese tipo de realizan ese tipo de atencións. Esa creo que sería con esto. Ben, estou seguro de que tomar a lume que a oposición non vai a coches. A verdade é que as súas acusacións creo que... Pero que non digo que dicen nada da oposición. Non, só sei... A veces pensamos que son xente tal e a veces son xente que... Creo que entendemos perfectamente. Eu non mencionei en ningún momento a oposición. Vostedes sempre se refiren ao goberno, sempre se refiren á alcaldesa, e en ningún momento me refirín á oposición. En calquer caso, sí, prosigo. Eu creo que as súas... Salvo vostede que teña coñecemento de algo próximo á oposición. Eu non entendo. Eu, se tivera coñecemento, teria denunciado. Mire, prosigo, para non distraer o debate que vamos a que realmente nos importa. Outra cuestión que xa tamén se ten falado aquí, que é a urbanización dos nocturnos, das quendas de traballo, que pois históricamente viñan sendo de 2 asentos por quenda, con un esquema de 4 días de traballo e 3 de descanso, e vostede unilateralmente... Pode ser un poquinho máis despacio? Sí, perdón. Digo que históricamente os turnos de traballo, as quendas de traballo, estaban estructuradas con 2 asentos, o cal a mí me parece a cousa máis normal do mundo, non? Porque cualquier traballador nunca debe estar só no seu posto de traballo, son causas moi especiais, traballadores moi especiais, que non que sexa ese o tema, policía local, non? Entonces, dicía que, históricamente estaban organizados así, con quendas de 2 asentes e 4 días de traballo e 3 de descanso, que servían tamén, evidentemente, para conciliar a vida familiar, social, coa vida, evidentemente, laboral, non? Entonces, vostede unilateralmente decidiu que non era así, que iban a patrullar só que iban a ser 5 ou 2 días, e a pregunta é se, cando entable esas conversacións, se vai, digamos que, permitir que se volva a esa maneira de traballar, esa quenda de dous traballadores, que creo que é a correcta e que, ademais, o persoal, os traballadores e traballadoras que queren volver a traballar, porque a mí, por moito que digan o contrario, e por moito que se intente trasladar a imaxe contraria, eu non falo con todos, pero con algúns sí que teño falado, porque coincido, e non hai ningún que me diga que non queren traballar, que eles queren traballar, en calquer caso ten que ter a alta médica, que é o máis importante, e a partir de aí supoño que volverán a traballar e no momento ese que habrá que negociar. E repito, que usted ademais o dixo na contestación ao Partido Popular, que hai que falar con eles cando volvan, non? Entonces, a pregunta é se vai a permitir que haxa eses binomios, esas quendas de traballo da mesma maneira, ou vai a seguir na súa decisión que tomou unilateralmente de un traballador de 4 días e 5 e 2.
5 de traballo e 2 de descanso. Mira, te respondo con unha sola frase, mira, a xornada laboral dos funcionarios son 37 horas a media, non? A Policía Local, como o resto de funcionarios deste Concello, traballan 35 horas a semana, con 2 horas e media de disponibilidade, e a Policía Local estaba traballando 35 horas a semana. Es decir, 2 horas e media menos da que fixa pois a lei para os funcionarios. Con eso se responde. Mire, sí, vale, perfecto, eu non estou dicindo que teñen que traballar menos. Eso xa lle respondín. Despois, cando veña, xa se parará. Non vou a dar ningún tipo de resposta, porque evidentemente que xa vostede me está facendo preguntas porque falou ca Policía Local e queren saber unha resposta da alcaldesa con anterioridade a incorporarse ao seu posto de traballo. Teñen que incorporarse ao seu posto de traballo e traballar. E a partir de que traballen e que recuperen a confianza dos veciños e das veciñas de C, a partir de aí podemos sentar a falarnos, pero non está condicionado o traballar ou incorporarse ao traballo a que eu conteste estas preguntas. Non vou a contestar a ninguna pregunta máis que teña que ver con asuntos de cuestións que hai que negociar dentro dunha mesa negociadora con representantes sindicais correspondentes. Vale. Solamente o que podo dicir é que a Policía Local estaba traballando 35 horas a semana. Mire, varias cousiñas antes de seguir. Mire, se usted non quer contestar, está no seu dereito, non? É que non procede. Bueno, pues, Non procede, señor. Que non procede é unha... Son cuestións jurídicas, perdone, mire, mira, o regulamento orgánico municipal, vale, establece claramente que hai determinadas robos ou preguntas que a alcaldesa non ten por que contestar. Todas que sean cuestiones jurídicas ou de persoas singularizadas con relación á Policía Local non teño obriga de contestar, porque non lle vou a contestar, solamente traballamos, porque non están traballando, 35 horas a semana. Se non as quer contestar, non as conteste, de todas formas... Usted pode preguntar o que quere. Exactamente, teño dereito a, se non a preguntar, se a escoller o que creo convinte, porque ademais non é cuestión de que falarei cos policías locais, simplemente o que lle estou dicindo hoxe aquí é un resumo do que falamos xa no seu día naqueles plenos que foron inmediatamente despois do comezo do problema. Por lo tanto, é recuperar aquilo para ver como estamos, en que situación estamos e cando volvemos á normalidade. Vostede pode contestar ou non, pero nós como... Están de Baixa América, señor. Sí, por suposto. Están de Baixa América, como facultativo. Ou non están de Baixa América. Xa lle aclarei, señora... Realmente é unha pregunta. É unha folga encuberta. Isto é unha pregunta. Xa lle aclarei. Falando de folgas encubertas, pedín fai uns plenos que se me mandaran as baixas de todos os traballadores nos últimos 15 anos e por ahora non se me enviaron, porque houve moitas folgas encubertas neste Concello, houve xente que non fixo absolutamente nada. Non foron dos policías locais, pero non quero entrar aí, verdade? O que sí que non vou permitir é que me diga se falei ou non falei coa Policía Local, porque non é o caso de que falar coa Policía Local, senón que o que non podemos esquecer que estamos sin Policía Local desde fai 9 meses e dentro da oposición non creo que temos a obriga, polo menos moral e ética, de preguntar, de volver a preguntar e saber que opinión ten vostede, se vai a negociar ou non vai a negociar. Se me quer contestar, me contesta, se non me quer contestar, non me conteste. Entón, se lle parece ben, acabo. E despois vostede pode volver a decir o mismo que di sempre para volver a enquistar o problema, para volver a decir que a Policía Local é isto, que a Policía Local é aquello e que, non sei como é a frase, non? Que a Policía Local ten que demostrarlle a xente a Policía Local leva moitos anos traballando neste Concello e os problemas que ten a Policía Local neste Concello teñen os outros noutros concellos e noutros concellos se solucionan e aquí temos un problema que levamos 9 meses de baixa dos traballadores. E por que están de baixa? Non sei por que están de baixa. Non sei por que están de baixa. Eu non me pregunto cal é a causa da súa baixa, porque non me procede a mí preguntarlle. Pero non vai a ser que os problemas que esta forma de vostede tratalos non vai a ser que teñan algo que ver con a baixa. Non trato de ninguna maneira. Bueno, mire, sigo e así. Espera un momento. Eu non os trato de ninguna maneira. Vale. Eu non falo ca Policía Local, están de Baixa Médica, se respeta a Baixa Médica e están de Baixa, nada máis. Señora alcaldesa, acaba, perdón.
que está claro é que durante o mes de agosto, que un mes de moitísimo traballo neste Concello, pois acabouse o mes de agosto e traballouse e se solucionaron os problemas. Igualmente. Claro, Gracias á axuda da Garda Civil. Mira, a Garda Civil está para facer o seu traballo. Gracias á axuda Non lle hai que agradecer nada, Sí, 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 Amigo, sí. bueno, Agradecer agradece vostede o que queira, vale, a mí iso é unha cuestión súa, a mí non me importa. Pero, según lle agradece a Garda Civil, home, faga o favor, bueno, tome como consello, porque non sou capaz de dicir que faga o favor, pero non siga insistindo en botar o dedo na llaga, non siga insistindo no que está dicindo, que a policía local, así non salimos do lixo como a sección esa que hai nas redes sociais. Bueno, en calquer caso, remato xa, e volvo a dicir o mesmo, pasou unha xungueira, xa pasaron varias xungueiras, a pregunta que non me quero contestar, que non me vai contestar, era si nas próximas xungueiras, cando a policía local estea, si que vai dar a oportunidade de traballar os traballadores nosos, e non chamar aos traballadores de fora que si se lles paga e que despois os nosos non se lles paga, non se lle quere, ou se lle quere compensar con días libres cando ustedes queiran, non cando eles queiran, non? Pode ser que se retira tamén, pode ser que a policía local mire, bueno, pues pode ser, en calquer caso. E despois hai algo que, mire, me parece, de verdad, sangrante, e de moi mal gusto tamén, de verdad, e non o digo con pesar, incluso, me fastidia, non? Pero o lunes pasado houve un espectáculo no verán cultural que se chamaba Os Polistolos, non? Desconozo quen elixiu ese espectáculo, pode ser o técnico correspondente, ou non sei se o fixo técnico, estou seguro que non o fixo con a intención da que eu vou falar, pero se o fixo técnico alguén do goberno cando comproba que a actividade sai debería decir, home, isto sí que non, verdade? Porque no momento no que estamos, con un problema que hai, como que hai coa policía local, traer un espectáculo que sea Os Polistolos, verdade? Pois é, evidentemente, danar a imaxe da policía local en absoluto dar unha visión positiva do corpo, non? Totalmente ao contrario, dar unha visión totalmente negativa dos traballadores e da traballadora, non? En calquer caso, repito, xa que non me contesta, que o que nos propoñemos é que cando se incorporen, abra de inmediato unha mesa de negociación para acordar con eles un novo... Pois vai ser que non, xa lle como a dicir. Non vai a falar con eles cando Como cando se incorporen van a traballar e despois falarem con eles, pero primeiro teñen que traballar. Sí, evidentemente. Entonces, eso que quede claro, e que o traslado directamente para que a cidadanía o saiba. O primeiro teñen que vir e incorporarse, teñen un montón de asuntos aí pendentes, teñen que resolver os asuntos, e primeiro hai que traballar, e logo negociar. Aquí non vai... Cando se incorporen... Non, porque sería sumamente injusto para o resto dos traballadores que realmente están traballando por e para ti. Sí. Vale. E que demostran todos os días, que se está traballando moito por certo. Sí, e alguna... Aquí non se ven solamente... Mira, cando un é funcionario ten que ter unha vocación de servicio público, vale? E de respeto hacia os veciños que ao final son os que lle pagan. Entonces, primeiro teñen que incorporarse. Me imagino que todas estas preguntas que vostede está facendo son por recado de parte da policía local. Previamente reunidos con eles, que non me sin dúbida alguna, porque son repetitivo, que parece que están tendo unha conversa ca policía local, por en vez co portavoz do BNG. Claro, señora alcaldesa, porque hai un problema... Queda suma... Bueno, pois... Porque hai un problema... Eu creo que están de baixa médica, realmente. Porque hai un problema que se ven enquistando desde fai 9 meses. E a oposición temos dereito a preguntar e a saber en que punto está o goberno, neste caso a alcaldesa, se está disposta a negociar con eles e a falar con eles para que isto volva á normalidade. Temos todo o dereito do mundo, se vostede non me quer contestar, non me conteste. Non contesta as preguntas, pero sí que contesta sempre para deixar mal a policía local. Unha vez máis, facendo populismo, dicindo a xente que non trabajan. Pero o peor, sí, fai populismo, cando fala da cantidad que vale, da cantidad que hai orzamentada para a policía local, que é discutible tamén. Pero é igual, non me diga a mí se me reunín con eles ou non me reunín. Primeiro, porque é mentira. E segundo, que se me reunira, teria todo o dereito do mundo. Teria todo o dereito do mundo a facelo.
home, se se reuniu vostede estando na oposición, nós tamén tenemos dereito, digo eu, non digo eu, igual, eu que sí que non lle prometín é nada do que lle vostede prometiu. E ademais, nin lle prometín eso, nin os animei a ir ao xulgado. Con estas reivindicacións que vostede, cando se reuniu con eles fai anos, sí que os animou a facer eso. E iso se quere tamén non pode negar, porque a mellor eles tamén me están mentindo. E tamén me mentiron fai 9 meses cando trouxemos por primeira vez este problema aquí, porque trouxemos por primeira vez aquí. E creo que a policía naquele momento se reuniu con todos os grupos da oposición, non o BNG, reuniuse con todos, vale? E o BNG, nós, eu neste caso, considero que hoxe, a finais de verán, 9 meses despois, considero que teño que saber como está o tema da policía local. Veño, pregunto e estou no meu dereito, como vostede está no dereito a non contestar. Pero, nada máis, non me diga se me reúno, porque iso é intentar derivar o tema a donde non ten que ir e a menospreciar o traballo que temos que facer dentro da oposición. E vostede non entrou da alcaldesa, xa estuvo na oposición. Entonces, teño en conta, nada máis. Usted pode reunirse? Sí, no, teño dúas cousas máis, pero si quer contestar, conteste, pues digo. Bueno, usted pode reunirse con quen queira, pode reunirse con a policía local, que considere con eso. Vale, e a miña resposta vai ser a mesma que lle contestei anteriormente. Deixeme acabar, por favor, eu non lle interrompo. Bueno, sí que me interrumpí varias veces, pero bueno, non pasa nada. Interrumpíme como estou interrumpindo eu agora. Non diga, non interrumpe porque interrumpe. Non pasa nada, porque é un diálogo, tampouco nos está dando a voz ni nada. Prosiga. Pois nada, pois vou reiterar o mismo. Traballan 35 horas a semana, cando se recuperen da súa saúde e vengan a traballar, pois tendrán que traballar e posteriormente, en función se negociará ou non se negociará, dependendo de como vai a situación. O que non é condición para que veña a traballar é negociar con anterioridade. Perdón, somente, que respecto a unha das cuestións que vostede plantexou dos polis dese acto cultural, vai que contestar a concelleira, porque iso se levou directamente desde a concellería de Cultura. Sí, a ver, ese acto de verán cultural, pertencente a Cultura no Camiño, foi un acto que sí, unha actuación que sí que se decidiu dentro do Departamento de Cultura, o técnico de Cultura, tamén comigo como concelleira, tamén consultado, por suposto, coa alcaldesa, como facemos con todo. As contratacións non se fan unha semana antes, ni se fan un mes antes. Estas son cousas que miramos xa no mes de xaneiro, no mes de febreiro, no primeiro semestre, para xa ter para o segundo semestre, co cal, evidentemente, eu en xaneiro e en febreiro non estou pensando nin se temos policía local, nin se non temos policía local, se é un espectáculo que vai ofender a alguén, desde logo para nada. É un espectáculo infantil, vendo os vídeos, pois nos pareceu bastante divertido, de feito tivo un éxito brutal, é a única razón, é o único que nos move traer cousas que sean boas e divertidas para os nenos, e dende logo non van con segundas intencións. E pensar iso, a verdade é que sí que me parece un pouco, bueno, pois revirar, nada máis. Sí, eu sei sobre como funciona, sobre que estas cousas non se piden no día para mañá, sobre que hai que empezar no primeiro semestre, sobre que pode ser en xaneiro, en febreiro, pero tamén sei sobre que este conflito ven de decembro e que era moi previsible que seguira o camiño que seguiu, e eu, sinceramente, se estivera no seu lugar, non falo de vostedes, senón do grupo do goberno, non teria traído ese espectáculo porque non axuda en absoluto. Mire, vou contar unha anécdota. Fai moitos anos, eu non estaba de concelleiro, as miñas nenas eran pequenas, eu traía sempre a esa semana de espectáculos circenses de fora, e viñera Peter Punk. Peter Punk é un dos payasos máis activos do país, un irreverente, e fai un espectáculo maravilloso, uns espectáculos maravillosos, e resulta que fixera unha crítica ao goberno daquel momento, non ao goberno local, sino ao goberno do Estado español, a Mariano Rajoy. E houve xente que pertencía naquele momento ao Partido Popular que se queixou, bueno, que Peter Pan non volveu nunca máis aquí, non? Entonces, quero dicir que a veces hai que ter tacto, é por poñer un paralelismo, pero non é exacto, pero bueno, a veces hai que ter tacto coa realidade actual, e eu creo, sinceramente, que ese espectáculo pois sobraba.
En calquer caso, remato o tema da policía local, non estou dicindo que teñan que non traballar as 35 horas, pero podes traballar 35 horas en 4 días ou podes traballar 35 horas en 5 días. Podes traballar acompañado de outro agente ou podes traballar solo, ese é o que me refería. Sí. E despois dos cousiñas máis. No, perdone, Sí. contestando eso, mire, desde que eu cheguei á alcaldía, o corpo da policía local, os 7 nunca estiveron. Nunca. Nunca houve 7, nunca estiveron os 7 policías locais. Estiveron bastante tempo, bueno, durante a pandemia, creo que eran 4 ou 5, non estaban todos, porque un collou baixa un mes, 15 días antes de empezar a pandemia. Posteriormente estuve moito tempo con 2 policías locais solo, con 2, e reforzábase no verán cos auxiliares de policía, que eran 4. Despois, foron cambiando as baixas, pero nunca tiven os 7 policías locais, polo que o cuadrante enteiro para poder traballar 4 ou 3 facendo 35 horas non foi nunca posible, porque nunca estuvo completo. A min se traballan 4 ou 3 traballando 35 horas e está a plantilla completo e se cubre o servicio, evidentemente que non hai ningún problema, pero que non se deu esa circunstancia. Os cuadrantes tiveron que cambiarse de forma continua, porque coñían baixa, quedabanme con 2, logo había 3, logo volvía a quedar 2, logo quedei con 1, e fui todo. Pero levamos 6 anos así, Sí, É dicir, que nunca foi posible facer un cuadrante enteiro con todos e cubrir e poder prestar o servicio, e hubo que cambiar os horarios a veces de 8 a 3 e non poder por a tarde, porque solamente había 2 policías locais e tiñan que, incluso algún día non había policía local, porque se había solamente 2 tiñan que facer os descansos semanais correspondentes e nunca tuve a opción ou a oportunidade de decidir teño os 7 policías con un cuadrante completo e traballan, porque tuve que andar variando e adaptándome ás circunstancias, porque nunca estuvo a plantilla completa. Nunca. Vale, mire. E a veces as situacións, pero pasan tamén con outros servicios. Sí, claro que sí, efectivamente, as baixas Hai que ter en conta moitas circunstancias. Sí, efectivamente. E hai unha circunstancia que é innegable. A policía local, a relación súa coa policía local, hai un antes e un despois. O antes foi cando estaba con minoría absoluta e agora que ten maioría absoluta, a realidade é outra. Cando estaba en minoría... Non foi igual porque non había este problema. Sí, nunca estuve. estuve. Había outros, pero non había... Nunca estuve. Sí, claro. Estuve con 2. Que sí, que é verdad, que os anteriores alcaldes e alcaldesa tiveron problemas de ter a traballadores que non iban traballar en meses e tienen que contratar servicios externos. Iso sei, eu sou consciente disso. En calquer caso, por a miña parte do finalizado o tema, son 2 cousiñas moi breves, a duda referidas a breve, en suma, si saben por que desapareceu supoño que non, evidentemente, non ten unha forma de falar, si saben por que desapareceu unha mangueira pequena que había ali no grifo que hai ao lado do parque infantil da Escola de Dens, que usaban os pais e as nais para coller agua cos nenos, ou lavar as mans, ou lavar os recipientes que levan para as merendas e tal. E supoño que non saberá, non ten por qué, evidentemente, pero si fai favor, pues hai ali un grifo, si poden meter un metro de mangueira e un para que, vas ali e abres, é imposible coller, porque se abres para poder coller sale con moita forza, mollanse todos e é necesario meter un trozo de mangueira que desapareceu. Entonces, si poden facer. E logo, indo para ali, para a Casa da Cultura, entrando por Talleiro, por diante do cemiterio, había un sinal de cedo paso que desapareceu o triángulo, a ver se pode repoñer antes de que haxa un problema de un accidente ali. Por a nosa parte nada máis. Eu teño unha pregunta con respecto ao que falou aquí o compañero do bloque. Si no tempo que Independientes por C estivo gobernando, houve traballadores que estiveron de baixa de corta duración ou traballadores que estiveron de baixa de longa duración, e vostede, según o que vostede di,
cree que perderon a credibilidade do pobo esos traballadores e tiveron que volver a traballar en reo, como vostede di, para volver a ter a credibilidade do pobo? Según o que vostede di, é así? Mire, señor Iglesias, puedo decir que cando cheguei na alcaldía, por exemplo, por poñer un servicio, non parar sempre a policía local, o servicio da limpeza pois non estaba ben visto, estaba moi sucio, co tempo a credibilidade no servicio da limpeza, nos traballadores da limpeza, pois foise recuperando e agora están moi valorados polos veciños e polas veciñas, por non poñerlle sempre o mesmo así. Bueno, que dentro que sempre estamos tentándonos ou centranse vostedes na policía local, pero bueno, hai outros traballadores... É que eu non me estaba centrando na policía local, porque no tempo do goberno de Independentes por C non recordo que toda a policía local estuvera de baixa en ningún momento, pero nin o servizo de limpeza, pero non é que tampouco hai que decir quen estuvo de baixa de longa duración ou de corta duración. Recordo traballadores que estuveron de baixa de longa duración porque estaban de baixa porque se atopaban mal, porque tiñan un problema de saúde, enténdese, e cando volveron a traballar, traballaron con normalidade e non tiveron que facer nada para ter a credibilidade do pobo como vostede di da policía local. A diferenza de vostede, eu non lle estou poñendo nombre, servizo de limpeza, policía local, para nada, faltaría máis, e teñen nome e apelidos, e tiveron baixas de longa duración, de moi longa duración. Nin os acosou, nin en o pleno e ven a decir aquí o que lle gustaba ao Concello, o que lle gustaba ao pobo de C. Non, porque estaban de baixa, porque se supón que tiñan unha baixa porque estaban mal e non tiveron que traballar máis cando se reincorporaron para ter a credibilidade do pobo. O millón da tía de Oxina non a teñen, non a sei, non o sei, pero non, eso non entendo o que quere dicir vostede que teñen que vir traballar para ter credibilidade. Pois escoita os veciños na rúa o que opinan, xa está, non teño que dar máis. Vostede cando estaba na oposición e cando non estaba en política, escoitaba os veciños de Ceo? Sí, Sí? sí, totalmente. Escoitaba os veciños de Ceo e vía como estaba o pobo, por iso presentei as eleccións. Claro, por iso me presentei as eleccións, non tomaba a decisión de presentarme a unhas eleccións de Ceo. Pero vostede escoitaba de forma selectiva. O pobo de Ceo va a deriva, señora Iglesias. Vostede escoitaba de forma selectiva, me presentei a unhas eleccións pero para sacar o pobo de Ceo. cada vez que lle falo, que penso de falar, e cada vez que lle falo, só non sempre fala. Porque Vostede escoitaba de forma selectiva. No. Pero a diferenza entre vostede e nós é que nós non lle poñemos nome e apelidos a esas baixas. Pero esas baixas os traballadores tiñanas porque as necesitaban, pero eran de moi longa duración. E cando volveron a traballar, non, ninguén lles dixo, tedes que traballar a reo, necesitades a credibilidade do pobo, porque os veciños decían, pero que os veciños digan, nese caso, evidentemente, un goberno non lle pode facer caso a ese tipo de comentarios, porque para eso está un facultativo que prescribe as baixas, e unha persoa que está mal, que bastante problema ten se está mal. Unha persoa ou varias persoas. Con respecto ao do Lides, bueno, a mí o que me parece totalmente irrisorio é o do flotador. Con respecto á traxedia, evidentemente non me vou a meter en nada deso. É a última vez que estuve na playa de Lides, estuve con vostede un de agosto de 2023, entón non son sospeitos de levar o flotador nin outras cousas, porque non me dedico a roubar. Pero o mismo que a vostede, o primeiro que lle dixeron os veciños é que a oposición iba a culpar, a min, sin ir desde fai 2 anos e pico a praia de Lides, nin a Lides, só foi unha vez, entrei na entradiña, pouco máis, o único que me dixeron os veciños foi que vou a facer unha pregunta, se é verdad, bueno, que o flotador non estaba, eu non sabía ni se había flotador ni non, evidentemente, porque non vou a praia, nin preguntei, nin ando facendo labores de investigación para que fagan fotos ni nada disso. Nunca traballei así, nunca traballamos así en Independentes por C, non somos desa maneira de traballar. Pero o que si me dixeron os veciños de Lides é que pola noite un concelleiro e un traballador do Concello foron a levar a flotador despois de a traxedia que houve. Eso é verdad ou é mentira? Claro. Ese día pola noite. Eu expliquei antes ao señor Picario, eu cando chego á praia ese día, vale, pregunto polo salvavidas, os veciños me dixeron que habían roubado, vale? Eu dou indicacións de que hai que ir a comprar, porque se o roubaron, ali ten que haber, bueno, leva desde o ano 2019, creo, desde o ano 2019, non? Foi cando me pediron os veciños e se puso. Pese a que esa praia non está ata polo baño, pediron, se puso o salvavidas. Eu enterome de que rouban ese
os salvavidas, evidentemente, dou indicación de que hai que ir a comprarlos e colocalos, claro. Pero é necesario levar o flotador de noite? Non se pode levar o día seguinte pola mañá? É unha pregunta, esa sí que é unha decisión do goberno, pero é necesario facer as cousas de noite? Non fui de noite, fui pola tarde. Bueno, eu primeiro que fixo foi unha pregunta que me dixeron os veciños, ou igual que dixeron a señora alcaldesa, entón a señora alcaldesa tamén os veciños non lle dixeron a verdade, a mí tampouco. É que non fui de noite, foi. É unha pregunta. Non foi de noite, eu non sei agora. 5:30 da tarde. Foron as 5:30 da tarde. Non é de noite de tarde, pois foi a primeira pregunta que lle fixo. 5:30 da tarde, foi. Pois está contestado. Podo demostrar hasta chamadas. Non hai nada que demostrar, se vostedes o din. Mais que e aquí non hai nada máis que demostrar. hoxe pola mañá, 16:42. hoxe pola mañá avisáronme de que faltaba novamente os salvavidas e din orden de que foran a comprar un e a volver a colocarlo, que puseran un soporte para tratar de que non o rouben. Pero você cree que verdadeiramente cree que hai alguén que vai a roubar un flotador desos? Por que desaparecen? Desapareceron. Por que desaparecen? Pero non podes tomar o algo. No. Pero quen vai levar un flotador desos que se non te podes ir con nada, que se vai a roubar? Non entendo. Para que tes pan na casa, para que tes o fan. Pois eu levaron varias veces. Bueno, é unha pena, se se fan esas cousas, a verdade que non. O problema non es que haya reclutador. Perdón? El problema no será el reclutador, el problema es la base que hay. Ahí no se toman medidas preventivas, no se dio un aviso y entonces después, pues claro, nos entramos en un flotador y el problema no fue el flotador. El problema ahora derivamos. El problema no es el flotador. Bueno, logo, tengo unha pregunta, que estamos con a programación da seda, de liñas, de zona baleeira, pareceme maravilloso todo o que sea promoción, non estou sempre a favor, non comparto moitas opinións aquí dos compañeros porque están a favor de todo o que se paga de promoción para o noso povo, todo o que veñe bom, non sei se é certo todo iso que pasa todo o mar de agora, porque eu non me cheguei en ningún momento, non poño en dúbida para nada o que ven os meus compañeros, pode ser que a veces non estemos preparados para tanto turismo, é certo, porque é verdad que este ano hai moito turismo, cada hora hai máis, pero o que si teño unha pregunta é, tanta promoción, da fonte das baleas das baleas temos unha fonte das baleas en C que non bota auga con tanta promoción, co calor que fixo nin a das baleas nin esta da igrexa. Cal é o problema para que a fonte das baleas agora, pero canto tempo? Que todo este tempo que o calor non funcionou e a fonte das baleas por que non funciona? Cal é o problema? A promoción que está facendo a baleas mellor momento para eso, un verán de calor como fixo, vostede vai por calquera pobo, todos os nenos cando fai calor, incluso os maiores, que se mollan, que se refrescan, cal é o problema? Hai un problema coa bomba. Pero eso xa fai tempo que había problema Si coa se bomba. arreglou e se volveu a fastidiar. Pero custa tanto unha bomba na fonte das baleas? Para a fonte das baleas? Ten un problema de instalación, señores. Non está ben feito. Pero o problema é de un custe tan sumamente económico para o Concello para que non funcione. Bueno, pues, É unha pregunta que fago. aparte, ten un problema técnico. Arránsalas a volver a atascar de forma continua. Probadelos, os chorros moitas veces suben moi pouco, baixan, se atascan, vale? Arreglouse, se cambiou a bomba, se fixo, e volveu outra vez. Temos aí un problema que hai que buscar unha solución, pero non sei, non é fácil a solución. Para que quede bonita, para que non se atasque, para que non haxa problemas. E a fonte esta daqui, que durante a época que vostede estaba gobernando sempre estuvo apagada, e tamén había un problema con unha bomba. Claro, pero eso Pero era máis fácil a solución, pero era máis parada agora outra vez. Se apagou cando fui o tema da xungueira polo tema tal, e agora non sei porque non está encendida. Pois non sei. Pois é, a verdade que é unha mágoa que a fonte das baleas Leva todo, esta fonte leva todo o verán. que non traballe. Leva todo o verán traballando. É un robo que na medida do posible o que poda facer o goberno pois, é unha fonte que además luce moito, sobre todo ca promoción que se está facendo agora, É bonita, unha fonte. de caneliñas, pois é unha pena. Non o poño en dúbida, Sobre todo un verán como este que tivemos, que levamos un mes e medio sin chuvia, o calor que fixo, pois é unha fonte para disfrutar. Está máis que esta, porque esta hai que entrar, esta pois está a ras do suelo, pois é diferente. Despois, nada, respecto, esta máis que é unha opinión,
para nós, Independentes por C, desde a nosa experiencia do tempo que estuvemos no goberno, non é para nada creíble o que nos está dicindo dos fogos de artificio. Explícome. Durante todos os anos que gobernou Independentes por C, houve problemas para a tirada de fogos de artificio. Houve días bons, houve días malos, houve días de niebla, houve días de chuvia. Non sei se pode saber quen foi a pirotecnia este ano, foi Resúa, como sempre. Resúa hasta a última hora tomaban eles as decisións, pero teñen unha precisión meteorolóxica, pero como os mariñeiros ou máis. Hasta as 8, 9, 10, incluso un ano, recordo, ás 11 da noite, que decidiron tirar os fogos de artificio. A mí o que me parece moi sorprendente é que na sesión de Bermú, ás 3 da tarde, que eu, de verdad, que creí que a orquesta estaba de broma, hasta que o repetiu por segunda vez, e a xente empezou a decir que era verdade, creí que era unha broma que dixese que non se iban a tirar os fogos de artificio. Respeto o que vostede di, respeto que diga que a última palabra é a comisión. Evidentemente vostede como xefa de persoal, como alcaldesa, ten moito que dicir. Creo que sei un pouco do que falo. Vostede pode decir o que queira, evidentemente, poñer a culpa a quen queira, pero todos os que somos daqui sabíamos que probablemente non iba a haber niebla, os mariñeiros sabían que non iba a haber niebla, entón eu non sei onde viñeron esas previsións meteorolóxicas para que ás 3 da tarde se decida un día 15 de agosto que non se tiran os fogos. E repito, respeto todo o que pasou, disfrutei moito do día que se tiraron os fogos, un día máis de festa, perfecto, pero desde a nosa experiencia Independentes por C como goberno, é que recordo un ano que ás 11 da noite Resúa decidiu tirar os fogos de artificio. E son eles os que deciden hasta a última hora, pero para decir que non a tirada dos fogos hai moitas decisións que tomar. E non os toma normalmente o goberno nin unha comisión. Tomamos os da pirotecnia. Aquí chegaron os de seguridade, e os de seguridade, cando se decidiron que non se tiraban os fuegos, xa estaban en C, esa xente vai a cobrar, e como eso moitas outras cousas máis. Que non me vou a meter, non me interesa, facer unhas festas é moi complicado, estar nunha comisión é moi duro, durísimo, sei perfectamente o que é, e non me vou a meter neso, pero o que creo que non se nos pode decir é que fui polo tempo. Eu, personalmente, e de Independentes por C, esa versión para nós non é válida. Señora Iglesias, mira, señora Iglesias, vou dicir máis. Se a decisión fora miña, vale, se a decisión fora da alcaldesa que tomara, os fogos se tiraban. Vale? Os fogos se tiraban e se esperaban. Pero non era a miña decisión. E o da pirotecnia volveu a chamar e dixo con 90% de posibilidades que non se viran os fogos. Vale? Si dependera, e máis, cando fixemos as festas dentro do Concello durante o tema da pandemia que se tiraron os fogos, hubo un día que chovía e esperamos hasta a última hora e tiraron os fogos. Vale. Pero non dependía de min. Se a decisión fora miña e tomara que a tivera que adotar eu co técnico de cultura como a tomaba naquele momento, se esperaban e o mellor se tiraban os fogos, pero non dependía solamente de min, sino quen pagaba era a comisión de festa. Quen tomaba a decisión última era a presidenta, non pagaba o Concello de C. Eu non teño a última palabra, porque o Concello non vai pagar. Podo dar un consello, pero se a da pirotecnia volve a insistir o 90% de posibilidades que non se vai a ver os fogos de artificio, Eso dixemos da pirotecnia, o 90% de posibilidades que non se iban a ver os fogos de artificio. Ante eso que se están dicindo uns técnicos, vale? Sí, no, por supuesto, eles teñen a última palabra, pero de verdad que si é Resúa, que non sabía que fora pirotecnia, pois desmontar o creelo. Teñen que desmontar, volver... Bueno, listo. E ademais outra actuación, e volver a pagar os de seguridade, xa viñeron, xa sobre de pagar. Pero bueno, claro, pois... Vale, e despois teño un rogo con respecto aquí ao que se falou, xa que trouxemos fai 2 plenos e 3 o reglamento da Praza de Abastos, hoxe trouxemos a ordenanza fiscal reguladora, ibas a abrir en decembro do ano pasado, ao final o que tivemos foi unha cabalgata de Reis, ibas a abrir en maio, agora parece que se vai a abrir en decembro, a ver se verdad, e non volvemos a ter unha cabalgata de Reis. Tan pronto acaben eles as obras... Pois a ver se fai, por nosa parte non máis. Boa tarde, non.